Ben, moi bo día. O Bloque Nacionalista Galego vimos de manter unha xuntanza na que, para alén da miña participación como portavoz municipal, tamén estivo presente a nosa deputada no Parlamento de Galiza, Carmela González, coa responsável nacional do sector da automoción da CIGA, María Xosé García, para abordarmos precisamente a situación que atravesa o sector da automoción. A industria da automoción é, para a actividade industrial de Vigo e da súa área, un sector fundamental, un sector estratégico. Un sector que enfronta enormes reptos, uns derivados da crise de modelo do propio sector a nivel global, a nivel internacional, e que está asociado tamén ao que supón de dificultade abordar unha transición cara a novas tecnoloxías e a superación deste modelo de automoción baseado no consumo de combustíveis fósiles, mas tamén algúns reptos, algunhas dificultades que teñen a ver co propio funcionamento da industria na nosa área. Un sector de automoción que está azotado por unha enorme precariedade laboral, unha elevadísima taxa de temporalidade, unha importante cantidade de contratos a tempo parcial e unha dinámica xeral de empobrecemento salarial e de empeoramento das condicións laborais que provocan que as traballadoras e os traballadores que se incorporan agora ao sector o fan en peores condicións que os traballadores e as traballadoras de maior antigüedade, que os seus pais, que as súas nais. E a isto engádese tamén os efectos lesivos que comezan a presentar a aplicación arbitraria, injustificada, do ERTE, que acaban por se converter nun instrumento para transferir á clase traballadora, á clase obreira, os custos derivados da vixente crise derivada da pandemia da COVID. Hai, en todo caso, un aspecto moi preocupante que merece a atención, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, que é a deslocalización da produción. Prácticamente nos últimos 8 anos non se ten creado na área de Vigo ningunha empresa ligada ao sector da automoción. Unha realidade que contrasta moito coa explosión, co crecemento vertixinoso do sector da automoción a outro lado da raya no veciño Portugal. E ademais estamos vendo como se están mantendo niveis de produción moi elevados, á altura dos que se estaban a executar no ano 2007, mais con preto dun 40% menos de persoal traballando. A mesma produción, con 4 de cada 10 postos de traballo destruídos. En todo caso, en opinión do BNG, a situación da automoción insírese unha situación preocupante, insírese no cadro crítico que presenta o conxunto da industria en Vigo e na súa área. Os datos da última enquisa de poboación activa reflectían uns datos terroríficos a respecto da evolución da industria en Vigo. No último ano, destruíronse só na cidade de Vigo 2.500 postos de traballo na industria. Hoxe hai na nosa cidade 5.400 empregos industriais menos dos que había no ano 2009. E perante esta situación, dende o Bloque Nacionalista Galego, defendemos que é imperativo, que é imprescindível despregarmos políticas públicas que freen ese proceso de desertización industrial, que contribúan a fixar aquí a produción, que contribúan, polo tanto, a consolidar o emprego e a facer que o emprego do sector industrial sexa emprego digno, con dereitos, superando a dinámica de precariedade. Cun obxectivo estratégico claro que se inscribe na aspiración de que o sector industrial represente en Galiza o 25% do Produto Interior Bruto na altura do ano 2030. E entre esas políticas públicas que entendemos que se deben despregar, temos que volver a insistir dende o BNG na necesidade de que se poña en marcha un plan de reactivación económica e industrial en Vigo e na súa comarca. Unha proposta que cuantificamos no seu momento en como mínimo 10 millóns de euros, que foi rexeitada tanto polo Partido Popular na Xunta de Galiza como tamén polo Partido Socialista e Unidas Podemos no Congreso nas respectivas enmendas que o BNG trasladamos ao proxecto de orzamentos para este ano 2021. Pero é fundamental, é tamén estratégica unha aposta decidida polo I+D+I.
Porque o que quere o BNG é que consolidemos o sector da automoción, que consolidemos as actividades industriais, pero facendo que a súa competitividade sexa na aportación de valor engadido, na modernización, no talento, na cualidade do que aquí se produce e non sigamos insistindo nun modelo de competitividade baseado na precariedade laboral. Nos recollemos unha serie de propostas que nos traslada a CIGA en relación a como abordar a situación do conxunto do sector da automoción e que van ter, obviamente, traslado no Parlamento galego e que vai explicar un pouco cal vai ser a liña de traballo que o BNG vai despregar nos vindeiros días e semanas para abordar esta cuestión e vai ser a compañeira Carmela González con quen xa vos deixo. Bo día. Bueno, esta reunión é moi fructífera e, sobre todo, confírmanos o que vemos a diario e a falta de políticas industriais que ten a Xunta de Galiza en todo o país. A política industrial da Xunta de Galiza, da que hincha peito cada vez que dá as cifras de beneficios, concretamente no sector da automoción, hincha peito simplemente con cifras económicas sin ver a repercusión que esos beneficios ten para os traballadores e para as traballadoras e para a xeración de emprego no noso país. Non ten sentido que falemos de beneficios económicos, dos que tamén podemos hinchar peito, benegar, se eses beneficios económicos non repercuten tamén nos traballadores. E nun sector da automoción, no que nun ano como na COVID, os beneficios de Citroën superaron os 2.000 millóns de euros, eses beneficios non repercutiron nos traballadores e atopamos unha situación no que en épocas COVID a situación de presión coa que traballan os traballadores e traballadoras da automoción polas medidas COVID é brutal, na que o ritmo do traballo incrementáronse e proba delo é que en 2-3 meses recuperaron toda a produción que non se fixo nos meses de confinamento, con unha gran precariedade laboral, principalmente nos mozos con contratos en precario, pero mozos moi cualificados e especialmente nas mulleres. As mulleres son as máis precarizadas do sector. Non ten sentido que os beneficios non repercutan de alguna maneira ou non deben repercutir, non ten sentido, non, os beneficios deben repercutir nos traballadores e traballadores. Como ben decía Xavier, hai que traballar nun plan de industrialización no sector da automoción para a comarca de Vigo e para todo o país. Un plan de industrialización que ten que levar parello, como leva demandando o BNG, unha tarifa eléctrica galega. Unha tarifa eléctrica galega que repercuta na factura, que rebaixa a factura eléctrica das industrias do país. Hai que apostar polo I+D+I, hai que xerar novas ideas e para iso hai que involucrar o clúster empresarial, a CEAGA, as centrais sindicais e as universidades. E, por último, ten que haber un control nas axudas que a Xunta concede ás empresas de automoción. Non pode ser que enchemos os petos dos empresarios e das industrias sin control sobre ese diñeiro. Temos que facer que ese diñeiro quede no país, que non se traslade a outras industrias que están sendo deslocalizadas e que beneficie tamén os traballadores e traballadoras. E neste sentido, imos presentar iniciativas no Parlamento de Galiza para que a Xunta de Galiza se poña a traballar nun plan industria, para que a Xunta de Galicia traballe pola industria deste país, que é o que non está facendo. Moitas grazas.
Hola, bo día. Son María Xosé García, responsable da automoción da CIGA. Como ben dicen os compañeiros e a compañeira, estamos aquí para poder denunciar, en este caso, a pouca implicidade que ten a Xunta de Galicia no sector da automoción, un sector que compete a comarca toda de Vigo e parte de Ourense, algo en Pontevedra, e que a día de hoxe nos vamos a ver abocados a acabar como está, en este caso, o naval nesta comarca. A automoción necesita dunhas medidas que nós, como CIGA, presentamos no ano 2018 a todos os partidos políticos no Parlamento Galego, a PSA, incluso se lle pediu unha reunión ao CEAGA que a día de hoxe nin sabemos, nin contestou absolutamente, parece ser que non tiña interés en ver como está o sector, e é certo que tanto no seu momento cando se presentou no Parlamento Galego como hoxe, o BNG foi o único partido político que mostrou preocupación e decidiu apostar con nós a poder mellorar este sector, un sector que, como decían os compañeiros, a precariedade laboral, a conciliación, os ERTES que se están creando de forma indiscriminadas, quitando os do COVID, dicir, agora nos aparecen ERTES express e as condicións, a deslocalización, son problemas gravísimos que temos na comarca e que temos que capalos xa de raíz. Para iso, nós presentamos un documento onde temos as medidas, creemos que é importantísimo tratalo e creemos que unha das cousas que a nós si nos incomoda moitísimo, que nos preocupa, é que a Xunta de Galicia, cando dá subvencións á automoción, nin tan siquera as fai públicas, nin tan siquera sabemos onde se invirten estes cartos. Cando sabemos que moitas das veces se invirten no país veciño, en Portugal, en crear empresas novas. Tamén pedimos que esas subvencións, aparte de recoller e apostar para que as empresas se nos queden no noso país cunhas boas condicións, cunhas melloras, cunhas tecnoloxías novas, que repercutan nas traballadoras e nos traballadores que realmente estamos a ter un sector donde o capital do sector está cada vez máis rico, pero os empregados que traballan para o sector cada vez están máis pobres. Entonces, por iso todos estamos aquí. Moitas gracias a todos e a todas. Ben, non sei se hai algunha pregunta.